Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, como cada venres, vamos a dar conta dos asuntos máis relevantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. E como vimos facendo últimamente, comenzamos co que ten que ver coa mobilidade, porque seguimos facendo un esforzo inversor enorme para rehabilitar, manter e mellorar a rede de estradas da Deputación de Lugo, que, como sempre dicimos, é a máis extensa de todas as deputacións de España, xa que conta cun total de 4.217 kilómetros de lonxitude. E, concretamente, nesta Xunta de Goberno, avanzamos na contratación de 2 proxectos na montaña. En Cervantes, licitamos as obras para mellorar un total de 3 estradas cun investimento conxunto de máis de 200.000 euros. Por unha parte, actuaremos nos últimos 2 kilómetros da LUP 1401, que é a estrada que conecta Doiras co límite provincial de León ao seu paso polo Piornedo. En concreto, vamos a actuar do punto kilométrico 28.509 ao 30.409. Gracias a este proxecto vamos a conseguir acondicionar case 1 kilómetro completo desta vía, que é a que une a parroquia da Ribeira e de Vilaquinte á altura de Quindous. E tamén vamos a facer melloras nun treito de algo máis de 5 kilómetros na LUP 1404, que é a estrada que vai de San Román a Quindous no tramo que vai de Vilaúz ao Castro de Santa María na parroquia do Castro, así que actuacións na 1401, na 1402 e na 1404 no Concello de Cervantes con esa inversión de 200.000 euros. As obras en todas estas vías van a consistir na reapertura das cunetas, na reparación dos desperfectos existentes, na repavimentación, na sinalización e no balizamento. E contamos con un prazo para a execución destes traballos de 3 meses dende que comecen as obras. Son realmente importantes estas actuacións porque son as comunicacións, as estradas que vertebran as comunicacións dentro deste Concello, en Cervantes, que ao seu paso polo norte do Concello, pois a verdade é que sufren un desgaste bastante importante durante o inverno polas condicións climáticas que son tan duras na montaña. Así que, tendo isto en conta, poñerémonos canto antes a facer eses traballos. Ademais, tamén aprobamos adxudicar outros proxectos que teñen que ver coas estradas provinciais. En concreto, en Baralla adxudicamos á empresa o Grupo Bascuas por un importe de case 67.000 euros os traballos para acondicionar os 3 últimos kilómetros da LUP 505, que é a estrada que conecta Campo Redondo con Biduedo. Estas obras consistirán na reapertura das cunetas, na limpeza das obras de drenaxe que se realicen, na reparación dos desperfectos, na repavimentación e na sinalización vertical da vía. E tamén esta é outra actuación importante para a montaña, polo que sempre dicimos do que ten que ver coa mobilidade, o equilibrio territorial, porque a montaña, sen dúbida, conta con máis dificultades e, sen dúbida, tamén son estradas que coas condicións climáticas do inverno sufren grandes desperfectos. Trátase de mellorar a estrada, neste caso, máis rápida e directa coa que contan os veciños e veciñas destas 2 entidades de poboación para poder comunicarse entre sí, polo que lles vamos a mellorar, sen ninguna dúbida, as condicións de vida. E no Concello de Río Torto tamén adxudicamos á empresa Construcciones Isidro Otero, neste caso tamén por case 200.000 euros, os traballos para acondicionar algo máis de 3 kilómetros na LUP 4.404, que é a estrada que une Río Cabo coa Rodrigas por Aldurfe. Estes traballos van a afectar o treito que vai da parroquia de Espasande ata o Teixeiro e van a consistir na drenaxe mediante a reapertura e mellora das cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente e o pintado da vía mediante marcas reflexivas brancas, así como a reposición da sinalización vertical. Polo tanto, como podedes ver, actuacións todas elas importantes no conxunto da provincia de Lugo para mellorar a mobilidade na mesma. E cambiando de asunto, comentarvos que hoxe iniciamos o procedemento para o alleamento dun lote de parcelas de 14.000 metros cuadrados en total da Deputación de Lugo no lugar
de Adega, na parroquia de San Facundo, que pertence ao concello de Paradela. Estes son uns terreos que están situados o carón do túnel construído pola Deputación de Lugo no lugar de Adega, e o procedemento será en réxime de concorrencia pública mediante a celebración dunha poxa en lote único e cun prezo de saída de 21.616 euros. E cambiando de asunto no relacionado co emprego, explicarvos que sacamos adiante diferentes medidas. Aprobouse a proposta para ampliar as listaxes de emprego de ATS e diplomado en enfermería que prestan servizos de carácter temporal nos centros de atención a maiores, nas residencias dos maiores da Deputación de Lugo. Esta é unha medida que nos permite facilitar a prestación de servizos no caso de acumulación de tarefas e tamén de sustitucións, e que ademais vai a servir para adaptarnos ao cambio de normativa que obriga a contar con máis persoal por residente. E tamén, co que ten que ver co emprego, aprobamos 2 convocatorias de diferentes procesos selectivos para contar con 2 listaxes de emprego no marco do programa e para digitalizarse Lugo. Recordámosvos que este programa, que conta con 750.000 euros de fondos europeos, sirve para ofrecer formación en competencias digitais aos veciños e veciñas desta provincia e inclúe unha serie de accións formativas que están relacionadas coas necesidades tecnolóxicas vinculadas á adquisición de coñecementos respecto ás TICs, as novas tecnoloxías. En concreto, con esta medida queremos cubrir unha praza de coordinador para este programa e outra de persoal de apoio para a coordinación do proxecto, que van a servir para formar sobre ciberseguridade, a dependencia dos dispositivos móviles, a banca electrónica ou os riscos en Internet, que hoxe son asuntos que a todos nos preocupan e que ademais son necesarios dar a coñecer e promover entre a poboación, contando que ademais temos unha fenda digital importante polo avellentamento e a dispersión da nosa poboación. E pola miña parte, pois nada máis. Se hai algunha pregunta, que non hai, pois moitas gracias a todos e que teñamos unha boa fin de semana. Graciñas. Moi ben.